a idea de Carmen Azoca, que como ela hai moitas máis, non? Pero, bueno, partiu a partir do Día da Muller Rural, pois pensamos en facer un mural, que, bueno, todos os nosos veciños e veciñas saben que se fixo un mural na entrada de Arcade, por un muralista que bueno, retrata heroínas anónimas que non saen na prensa ni nada, entonces cada pobo sempre hai moitas heroínas anónimas, ¿no? Pero moitas delas a veces xa afinaron. Entonces este artista pois contaba a súa premisa é que este viva, que sea maior e que haya sido, bueno, representante mellor en algún colectivo do rural. Claro, aquí en Arcade, bueno, falamos en Soutomaior, falamos cos colectivos que había de mulleres e tal, e, bueno, indicaron que Carmen Azoca, que era unha das mulleres que, bueno, había tido así algo de protagonismo no mar e tamén no rural, como todas as nosas mulleres. Entonces, bueno, aunando todo, pois este día, o domingo, vamos a facer un homenaxe a todas as mulleres rurais, a todas as mulleres da terceira idade, a todas as nosas heroínas, pero aproveitando xa que se fixo ese mural e queremos facerlle unha dedicatoria a ela, vai estar ela presente, vaise visualizar unha entrevista que lle fixo o propio muralista para ver como lle facía o mural, porque traballa así, falando con elas, mirando o interior delas. Entón vamos a ter presente, vamos a dar un agarimo e van a estar todas estas mulleres tamén deste obradoiro e bueno, vamos a conmemorar este día con este colectivo de mulleres que, independentemente de que despois ao longo do día, pois haya, como sempre, como todos os anos, sabes que sempre te digo que hai diversas manifestacións en todas as capitais, organizadas polos colectivos feministas, e que, bueno, que todas as que poidamos, pois estaremos presentes en alguna delas, pero, bueno, desde Soutomaior este día vamos a dedicar a nosas heroínas, a Carmen Azoca como representante de todas elas, e a pasar unha xornada pois dedicándolo a islas. Pois sí, todos os anos, reivindicar o 8 de marzo, decir que todas as mulleres somos iguais, reivindicar os nosos dereitos, que non se sigan escoitando todavía discriminacións a hora de diferenciar entre home e muller, e todo no ámbito do traballo, no ámbito da sociedade, e que, bueno, penso que levamos moitos logros, sempre, todos os anos digo o mismo, sempre me repito, pero que é a verdad. Seguimos avanzando, pero, bueno, ainda temos que loitar moito, ainda queda moito que traballar, moito, e para iso están todos os colectivos feministas, todas as administracións, todas as concellerías de igualdade, todo para poder loitar con isto.